Dous clásicos, Sí, o que pasa é que o de San Lázaro a min chamoume moito a atención esa goleada do Compostela. Goleado Compostela, bueno, o que pasa é que o Compostela na casa nunca non se defrauda, pode descartar unha goleada, porque, de feito, viamos un dato, Óscar Tito, o Compostela leva 9 vitorias esta temporada na temporada, as 9 foron en San Lázaro. O Compos está claro que demostra na súa casa moita contundencia. O raro é que haxa un Compostela tan diferente na casa e tan diferente fora, digámoslo así, porque fora sacou moi poucos puntos. Bueno, xa veíamos bo ambiente nas bancadas, homenaxe a Manuel Mosquera, dentro desa remesa de homenaxes que está a ver sempre en San Lázaro, e o Compostela que se adiantou seguramente foi a clave do partido. Os 3 minutos, o gol marcado por Joselu. Que gran control orientado para deixar o balón e cun só golpeo batir ao porteiro. 3 minutos, recibir un gol. O Racing é un equipo que non adoita descompoñerse. Mais foron erros que non vimos en toda a temporada, Tito. E que creo que eso foi a clave. O Compostela desubicou o Racing co típico partido que fai o Racing, pero claro, o Compos nos ten acostumbrados a que na súa casa é capaz deso. Estamos a ver a xogada do 2-0 no minuto 12 dun córner. Bueno, isto pasa moitas veces no mundo do fútbol, un córner a favor dun equipo acaba converténdose nunha contra do equipo contrario, un pase maxistral o que pon Diego Rey e o gol marcado por Jordan. 12 minutos, 2-0. Isto poucas veces na temporada o vimos en contra do Racing. Aquí o mérito, sobre todo para o pase de Diego, que atopou o oco. Despois veremos tamén un pase milimétrico na terceira, pero á altura deste. E a reacción do Racing, que foi un comezo de partido como clásico, como Madrid-Barcelona, porque aos 16 minutos, penalti a favor do Racing. Cartón amarelo para Catú, que reaparecía, e aí estamos a ver a xogada. Un inxenuo aí con empurrón, Sí. non? É que penalti realmente é, pero... Innecesario. Innecesario totalmente. E o gol marcado por Manu Barreiro. Por certo, Joselu un gol, facía o número 21, Manu Barreiro outro gol, facía o número 17, aí había outro duelo bonito, e un duelo que se desequilibrou a prol de Joselu por esta xogada. Outra chave, 2 minutos despois do 2-1, ese erro de Víctor Vázquez, bueno, non sei se erro de Víctor, de Camacho, Non sabemos mérito o que de dixo. Joselu. Depende do que dixera o porteiro, non? Aí. Home, sí, Víctor que quere deixar o balón, está moi lonxe, pero máis que un erro dun xogador, o acerto de Joselu que non falla. Sí, que segue aí ademais o balón. A temporada que está ao final facendo de sobresaínte. Un pouco de polémica. Un pouco de polémica este gol que marca Manu Barreiro, mal anulado polo árbitro. Ademais, clarísimamente mal anulado, vamos, clarísimamente no, por un metro. Non sei se habería incluso máis dun metro. Moi importante esta acción para o transcurso do partido, porque non é o mesmo ter que levantar 2 goles que un só. Oportunidades pro Racing, xa estamos na segunda metade, foi un partido que tivo de todo, ocasións, polémica, penaltis, goles, algún erro, ese remate arriba de Manu Barreiro que buscaba o gol que lle permitise entrar nos últimos minutos metido no partido o Racing de Ferrol, e incluso o segundo cartón a Catú, con 10 xogadores a Sociedade Deportiva Compostela, e aínda así, en inferioridade numérica, o equipo de Freddy acabou marcando un terceiro gol. Antes, o aviso de Pablo Rey nese lanzamento de falta. Que bonita esa repetición, sí. como se ve ese balón aí, que buscaba a portería. Vamos a chegar e ao final foi arriba. E aquí, este sí, erro de Camacho no despexe, tamén foi unha xornada de erros dos porteiros, porque a máis deste de Camacho veremos despois un de Rubén Blanco, e o gol marcado por Joselu, o número 23. Non falla, que listo está aí. No, esto, o ves e dices, está claro que está fácil de meter, pero non, hai que facelo, Sí, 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 sí. E ao final esa vitoria que lle vai dar moita tranquilidade á Sociedade Deportiva Compostela. Está claro que no